Anxo Murillos. Un aplauso. Gracias, Anxo. Muchísimas a vos por convidarme. Creo que se pode facer unha pequeniña presentación. Eu estou aí facendo un ensaio. As coitas se ven así agora. É curioso. Cun monxe que está en Oseira. Entón, eu como ateo, el como crente, claro. Entón, sobre este ensaio que estamos facendo, curiosamente, pareceme que o ensaio está máis cerca da poesía que incluso da narrativa da poesía. Entón, deste ensaio, de como ve as cousas e como os vexo eu, pois un deles é o Urso e o outro é o Falcón. Entón, a ver se adivinhades vos quen pode ser o crente e quen pode ser o ateo. O Urso e o Falcón. O Falcón voa alto e olla toda a chaira citando dende a grande paisaxe ás cousas pequenas. Do céu ao chan, da fraga á árbore, do universal ao particular. Mais sente envexa da grandeza e a temeridade do urso. O urso esperta despois da invernía. A súa ollada vai da tenebrosa cova ao luminoso céu, da árbore á fraga, do particular ao universal, mas sente envexa da lixeireza e liberdade do Falcón. Os barqueiros que había nos ríos antes que tiñan que pasar con bote a xente e tal, bueno, antes era un traballador. O bote é o meu corpo, a quilla de sobreira é o meu espiñaxo, as cadernas de carballo, as costelas, os remos de castiñeiro, os brazos, as cavernas, os sombreiros, o pinchón de proa, o nariz, o barraján de popa, o cu, a arquiña, a barriga, a tilla, o lombo, o velame, o pelo, o vento, o espírito universal.